Benvidas e benvidos a unha conversa máis de Orgullo Galego. Esta é a segunda semana xa destas terceiras xornadas de Entroido, as xornadas que comezaron, como sabedes, a pasada semana. Tivemos aquí, non, pois, diversos entroidos para poder coñecelos un poquinho máis de perto. Onte tivemos, nesta primeira charla da semana, a Raquel Vázquez do Museo Galego do Entroido de Xinzo, e son unhas jornadas que van a ter continuidade ata a vindeira, ata o pasado xoves, ata o seguinte xoves, perdón. Entón, como sabedes tamén, vamos subindo todo o que é, bueno, estas conversas, non tanto en formato vídeo no YouTube como tamén na canle de iVoox e na canle de Spotify en formato podcast, así que, bueno, se queredes velas tamén pois fora do directo, se queredes ver tamén pois as xornadas do ano pasado e as de 2021, tedes aí todo subido. Cada ano vamos traendo pois distintos entroidos e distintas antropólogas, estudosos o entroido, pois para poder comprender un poquinho máis o que é esta gran festividade, non? A que moita xente considera pois a maior festa da cultura galega, e que, bueno, que vos animo a ver. Xa a semana pasada, como decía, tivemos a Paula Campos falando sobre o entroido da comunidade, tivemos o entroido da Xironda, o entroido da Velleira, de Muros. Hoxe temos connosco tamén a Manu Lourenzo para falar da recuperación do entroido de Soutomaior, e mañá estará o investigador Carlos Ares falar do seu novo libro O animalario do entroido galego, e remataremos os xoves cos troteiros de Bande. Así que, nada, animarvos a ver todo isto. Son conversas que tedes disponibles todo o ano. E hoxe, como digo, pois vamos a falar con Manu, que é alcalde de Soutomaior, sobre a recuperación do entroido de Soutomaior. Sabedes que, bueno, estamos nun boom do entroido, non? Estamos vivindo moitísimos procesos de recuperación e recentemente pois pudemos coñecer, non, este traballo que están a desenvolver e que nos van a poder achegar un poquinho máis e perto. Entón voulle dar paso e vamos a comezar a conversa. Dicir tamén que se tedes algunha pregunta podedes deixala polo chat, ou a xente que nos estades vendo que non tedes a plataforma Twitch tamén polo Instagram. Moi boas. Hola, que tal? Encantado. Que tal? Benvido. Bueno, escoitesme ben agora tamén, non? Sí, perfectamente. Non sei se vos a min tendes algún problema, me escoitades? Non, escoitese ben tamén, escoitese ben. Sí. A mí parece xa os trebellos non son dos mellores, pero bueno, se vai escoitando. Bueno, como comentaba agora, bueno, darche a benvida en primeiro lugar a estas conversas, a estas xornadas de Entroido, unhas xornadas que xa comezamos no 2021 e que, bueno, este ano pois queríamos contar tamén con todo o Entroido de Soutomaior e saber un poquinho máis de perto todo ese proceso que se está a dar de recuperación. Vamos a ver, vou poñer por aquí isto. Entón, bueno, vamos a seguir falando un poquinho de como foi este proceso, non? Entón, en primeiro lugar, xa antes de nada, vos, aí cando falades sobre o entroido, chamades entruido, non? Que entendo que é o xeito tradicional que tedes chamarlle en Soutomaior, verdade? Sí, claro, que a evolución do ULC latino de sempre, non? É dicir, entruido, moito, luita, truita, co cal é a solución esperable para esta zona das rías, non? Do país. Pero además é unha cuestión que tamén chama a atención, que entruido é a maneira que temos de definir pois, esta festa, non? En termos xenéricos, pero tamén entruidos, no concreto, son as figuras representativas do entroido de Soutomaior. É dicir, o nome xenérico da festa é o entruido, pero os entruidos son as figuras características do noso entroido. E iso é algo que sí que acontece en algúns concellos, pero algo que non este tan extendido. Sí que é certo que esas figuras que saían a correr o entruido, que ian nos bandos, bueno, pues, temos unha riqueza inmensa no país, non? Que con diferentes nomes e con diferentes caracterizacións, e aquí no caso de Soutomaior, pois, os entruidos. E ademais non sei se ten, quer dizer, se no que son os concellos a contorna, tamén tradicionalmente chamabanlle dese xeito ou non, porque creo que logo en Vilaboa falaban de antroido, con A, non sei aí como se varía ou se tedes algunha semellanza en algún concello dos arredores.
Sí, bueno, na terminoloxía, a solución esperable en Vilaboa debía ser similar, non? Co grupo LT. En todo caso, sí que hai diferentes nomenclaturas para as figuras. Por exemplo, sí que na zona de San Cedro nos contaba o antropólogo Rafa Quintía, co que fixemos que despois sempre chamanlle mascaritas as figuras que saían. E sí que existen, bueno, pues, diferentes nomes e caracterizacións. Moitos casos son figuras que se están recuperando, que compre un análise, non? De se hasta que punto pois, as terminoloxías son cuestións modernas ou que xa viñan incorporadas, están documentadas, bueno, pois xa dende tempo atrás. En todo caso, bueno, pois un traballo apaixoante, rebuscar aí un pouquiño na historia, na tradición, e atoparse, bueno, pois con este tesouro que temos que conforme pois vas así debullando polo miúdo, conforme pois te vas atopando con cuestións que te sorprenden, non? Que pensamos en que momento deixamos que isto quedase perdido no tempo. Porque ademais, para que non nos está a ver e non o saiba, hai uns meses comezastes este proceso de recuperación. Entón, quería saber un pouco como se ordeu a idea. Supoño que, bueno, foi unha das iniciativas que tiñades, non? Ao chegar á alcaldía de poder recuperar o entruido, non? Non sei como se ordeu todo iso. Si é algo que pululaba no ambiente, non? Aquí, como en tantos outros sitios, pois había un proceso de aculturación terrible, non? De que estábamos importando fórmulas de entruido, carnaval neste caso, que estaban vindo, bueno, pois un pouco sistémicas, que se están collendo en tantos outros lugares, que ademais é curioso, que son fórmulas que nós, dende Galiza, exportamos a moitos outros lugares do mundo e que despois, pois, como pasa tamén co Samaín, reimportamos dunha maneira deturpada e esquecendo cales son as orixes destas fórmulas. Un pouco co entruido, pois pasaba un pouco mesmo. Nós, desde logo, non temos ningún tipo de prexuizo, nin cuestión que haxa unha actualización, unhas fórmulas novas, pero, desde logo, o que si tiñamos claro é que iso non podía ser a costa de perder pois, a nosa fórmula, a nosa identidade, a nosa tradición, un entruido ancestral, atávico, que nos caracteriza como a pobo e que, ademais, nos individualiza, nos identifica como unha das fórmulas, bueno, pois, probablemente, ou sen probablemente, máis ricas de toda Europa. Polo tanto, máis alá desta perspectiva tiñámola, pero que ademais xa había intentos por parte da sociedade, de aquí de Soutomaior, de dar pasos nesa liña. Eran intentos moi ben intencionados, de persoas que un pouco pues, falaban con os maiores, saían cos instrumentos, disfrazándose, caracterizándose, e nos entendíamos que tiñamos que darlle canle a todo iso e que ademais había que facelo pois dunha maneira estruturada, rigorosa, que fose respetuosa coa tradición, e coa historia e co propio rito, para non cair novamente, non sei se se quere, aínda que sexa en ocasións con boa intención, pero un novo proceso de aculturación, é dicir, de non ser fiéis aos ritos que queremos que queríamos recuperar e non, bueno, pues abordar todo isto, bueno, pues co rigor que merecía. Entonces, bueno, sabíamos cal era a persoa que tiñamos que contactar, se contactamos con Rafa Quintía, temos que dicir que foi un acerto dun proceso que se está iniciando, claro. Isto é o principio de todo, é un proceso que vai a levar anos e que, pois como toda procura na historia, cando menos o esperas, atopas un novo tesouro. Entón, Claro. nós estamos. Como diste e contastes con Rafa Quintía, que, bueno, é unha persoa que coñece moi de perto o que é o entroido que significa e que ten participado en moitos estes procesos. Entón, eso, queria ser un pouco como, quero dicir, que contaba a xente, como foi ese proceso, como executou ese proceso de documentación e de investigación, non? Bueno, hai dúas cousas, non? Aí creo que por unha banda está o proceso, digamos, en termos científicos. Rafa é unha persoa que emprega un método antropolóxico, con grupos de discusión, con entrevistas que teñen, bueno, pues un procedimento que está determinado, que é un método científico, repito. Pero, bueno, creo que aquí o interesante de todo isto, disculpade,
o interesante de todo isto é outra parte, non? A parte, se se quere, bueno, pois emotiva, de atoparte pois, cunha persoa de 80 anos que se emocionaban, verdade? En primeiro momento se sorprendían, é dicir, que nos ves a preguntar por que pos en valor algo que nós, bueno, tiñamos aí un pouco aparcados mirando pues, todas as luces que hai nos entroidos de hoxe, e de súpeto resulta que o que se lle puña en valor pois era unhas fórmulas de entruido de Soutomaior que se querían recuperar. Entonces eu que tiven, bueno, pues, a fortuna de estar non en todas as que quixera, pero sin algunha sesión con Rafa, teño que decir que a palabra é emotivo. É algo super emocionante ver que as persoas como se falaban, que ollos se puñan, primeiro polo que implicaba tamén en termos humanos, non? Que as persoas lembraban a súa infancia, miraban, bueno, contaban pois con toda a ilusión do mundo como se estivesen ali revivindo pois todo aquilo e despois, bueno, pois mirabas tamén que Rafa pois de un xeito ia escudriñando, non? De todas esas cousas que había ir levando moi ben os paisanos para que non derivasen, bueno, pois, dende que se empezaba co entruido acababan falando da moza que tiña naquel entón, e el un poquillo tratando de incorporar pois o que é a descripción do rito para tela, bueno, pois definida pois, dunha maneira solvente e contrastada, non? É emocionante, ademais é algo fermoso velo así, porque bueno, pues é un pouco a historia viva e onde temos a sorte aínda de non perder ese elo da cadea. Probablemente a transmisión perdeuse por bueno, diferentes cuestións, pero sí que cando temos testemunhos aínda directos e non tan maiores en moitos casos, bueno, pois iso deixa unha porta aberta a que a recuperación pois sexa bueno, pois, solvente, rigorosa e coa certeza de que o rito que estamos incorporando é o rito que se vivía en Soutomaior pois hai varias décadas. E tedes máis ou menos documentado ou recollido cando desapareceu, cando se comezou a perder? A ver, un proceso, non? É dicir, hai ritos que seguen vivos e que estaban aí e que mirábamos que, por exemplo, de sair correr no entruido, na miña xeración saiu correlo, é certo que agora nos barrios, pois, moito menos, outros que están como adaptados, é dicir, a xente vístese en pandilla nos barrios, o que pasa que últimamente, en vez de elaborar os seus propios traxes de entruido, pois iban ao bazar e compraban o traxe, pero reproducían de alguma maneira o rito que se iba facendo por aquí, polos barrios do Concello. E outros estaban perdidos. Entón, un pouquiño do que se trataba é de darlle unha estructura a todo iso que sabíamos, teñamos moitos de nós coñecemento de que se facía, e que esa estructura puxéramos en relación con outros ritos para decatarnos de que isto, bueno, pois era un rito de entruido como en tantos outros lugares, que era o rito da chegada da primavera, ritos de caos, ritos que en todas as épocas de cambio pois o que trataban é, bueno, pois de que a xente saíse a festexar que chegaba a cor, que chegaba a vida, que chegaba a colleita, que chegaba a primavera, que deixábamos de estar metidos nas casas e de súpeto pois viña esa explosión de vida e o entruido era a maneira de recibir a todo iso. Vaya, todo iso nos tiñámolo aí, moitos ritos perdidos. Estou pensando, por exemplo, na corrida do galo, que se perde, bueno, pues por unha razón evidente, hai valores diferentes, hai unha convivencia, unha forma de relacionarse cos animais tamén diferentes, e despois, pues, en Soutomaior queremos recuperar esa tradición, pero adaptando os valores e os tempos modernos, honrando a un animal que quitou moita fame, que un rito, como era matar ese animal no seu momento, que nun contexto pois, podría no contexto de aí séculos podría ter a súa lógica, pero que hoxe creo que temos que agradecerles eses animais pois, que nos permitisen chegar a onde estamos. De alguma maneira, pois así o imos fazer.
Porque un pouco a corrida do galo, en que consistía? Non sei se eso guarda semellanzas con outras corridas do galo que se celebran noutros concellos ou un poquinho, eso, en que consistía? Sí, basicamente a corrida do galo é un rito que garda relación con moitos outros ritos de entruido nos que tamén participaban animais, tamén na vaca de Maceda, por exemplo, que simplemente se soltaban galos que se perseguían ata capturalos e que despois finalmente se cociñaban, se facía un xantar comunitario con ese animal. Tamén se adoitaba pasear o galo polas parroquias. Pensemos que o galo é un animal de luz, un animal que canta a chegada do día, que desperta a veciñanza, que lle canta o sol. Entón, de alguma maneira, era o despertar, non? Do sol, da primavera, da vida, polo tanto, honrábase a ese animal que cantaba a saída do sol e que abría pois, un tempo diferente. E iso facíase pois, como unha sorte de andia na que o galo se ia paseando polas diferentes parroquias. Nos reproducimos tamén unha andia, reproducimos tamén un galo e pasearemos pois esa figura tamén polas parroquias que simboliza pois, a chegada do sol, da vida, da primavera e dun tempo de caos organizado como é e debe ser dentro. E a raíz deste proceso de investigación, quero dicir, dese traballo pois, que desenvolveste o Concello, tamén Rafa, quero dicir, achegouse máis xente, a raíz que se coñeceu, digamos, públicamente, que estabades nese proceso, achegouse a vos máis xente, pois para que dicía, bueno, pois eu lembro desto, ou contáronme, quero dicir, chegouvos moita máis información por outros lados. Pois sí, de feito, hai dúas cousas que para min foron emotivas, non? Por unha banda, que había, falando con Rafa, aquí facíase unha charanga de entruido, Arcade, sempre se di, non, no noso concello temos dúas parroquias, a parroquia de Arcade e a parroquia de Soutomaior, sempre decimos que Soutomaior foi terra de cociñeiros e Arcade foi terra de músicos, sempre. Hai dúas bandas moi importantes, a artística que centenaria, unha banda de referencia, ou outra no seu momento que tamén era cultural, que se organizaban, bueno, pois charangas do entruido. É curioso que moitos paisanos lembraban mesmo as coplas que se facían pois hai décadas e como esas coplas fican aí na memoria colectiva e como se documenta a mesma copla en diferentes persoas entrevistadas. E despois xa teño que decilo que para min das sorpresas máis agradables de todo este proceso foi erguerme pois hai uns días ir pasear polo centro de Arcade e ver Arcade cheo de mecos de entruido que actualizado pois se facían nos comercios con coplas satíricas, algunhas dirixidas ao alcalde, de tantas persoas que decidiron, bueno, pois que a figura do meco de entruido, que outro dos elementos que se está recuperando en Soutomaior e que está documentado, pois volveu a ter vida e a ter presenza no noso concello. Foi bonito e creo que son pasos que se están dando que contribúen a decir, vai, que temos unha tradición viva e que ten forza e pulo, Porque ademais isto é o inicio, quero dicir, é o inicio deste proceso, pero bueno, é un proceso que entendo que vai ser longo, non? Sí, claro, que obviamente pues, unha tradición tan importante como é o entruido, é que nos hai un traballo exhaustivo, hai un traballo serio, científico, rigoroso, pero que é un traballo que vai a continuar no tempo, pois sí ou sí, porque canto máis se avanza, máis se atopa, e do que se trata é de que non se nos quede nada atrás, que recuperemos a tradición e que saibamos pois, como se vivía, que sexamos capaces de construir dende a certeza histórica, pois ese rito ancestral que nos caracteriza como pobo, como concello, e que a nosa forma, ademais, de vivir o entroido, de vivir a festa máis importante dende logo para a cultura galega, pero as festas europeas de referencia, o galego, o entroido máis rico de Europa, entonces, bueno, pues nós creo que por nós non vai ser que en Soutomaior todo iso non se recupere. Hai moito que traballar,
Eu creo que, por exemplo, temos unha vía aberta de traballo no tema das charangas, temos unha vía aberta de traballo nos temas dos mecos, porque mesmo despois de estar montando isto, descubrimos que os mecos eran figuras que se empregaban nos barrios para facer bueno, pues piques, campañas satíricas entre os barrios, un barrio e outro barrio, mesmo para teña un valor, digamos, o entruido, pois de empregalo para solucionar problemas, leas sí, que podería haber entre veciños e que, por exemplo, a través dos mecos de entruido, bueno, pues solucionaba dunha maneira, bueno, satírica, pero que contribuía despois a que se solucionasen problemas que poderían estar aí enquistados. Houve varios que se que sí. nos contaban que estaban aí. Entón, todo isto, claro, unha tradición riquísima que temos moito que facer, pero eu creo que no esencial, no documento que presenta Rafa, xa hai pasos importantísimos. E logo, por exemplo, falábase correr o entroido, un pouco, quer dizer, en que consistía? Entendo que a xente iba polas casas, non? Ese tipo de cousas. Si, hai unha cuestión que no rito, é dicir, aquí a tradición, o que se facía unha parte que de Vitoria, que os grupos de rapaces e rapazas saían, travestíanse, o travestismo era unha cuestión moi característica tamén desta zona, homes vestíanse de muller, mozos vestíanse de vellos, é dicir, incluído como ese rito tamén catárquico que nos permitía liberarnos dos corsés Mm, sociais que había en cada momento. Entón, íase pedir polas casas, metíanse a xente, era unha figura temible. É dicir, sí, atoparte sí. un bando de entruido armados cos seus paus, levaban paus, facían ruido, emitían sons para que as voces non fosen identificables, eran, claro, ocultos coa cara tapada. Vaya, eu lembro de neno e todos os cativos tiñamos pánico cando topabas cos entruidos. Porque facían trasnadas, porque era algo incontrolable, algo que fuxía da lógica de sempre. Entonces, iso é sair a correr un truido, que os grupos se organizasen en cada barrio, e ian polas casas, entraban hasta a cociña, pois comíanlle as cousas que tiñan por ali, a cambio, bueno, pois facían esa festa, é dicir, eles levaban a alegría da chegada da primavera, do entruido ás casas, e a cambio nas casas pois lle daban comida, viño, e a parte, bueno, os galegos, non? A parte dos xantares era unha parte tamén moi importante. Sempre se acababa xuntándose as persoas que saían correr o entruido para facer pois, un xantar colectivo, con viño, coas comidas que lle daban. Entón, bueno, pois iso eran as partes que, digamos, existía iso de sair correr o entruido. Que é algo que se fixo, despois se foi perdendo, pero claro, xa cando ninguén se vestía, os traxes eran bueno, pues, comprados, moitas veces despois, bueno, pues a propia sociedade cambiou e non se prestaba a isto. E logo tamén, quero dicir, non sei se tedes máis ritos recollidos, ademais de todos estes que falamos. Pregunto por ritos, non? Porque moitas veces sí que actualmente pois podemos quedar fascinados, non, ante unha máscara, un traxe, pero claro, ao final eso comentou moito Rafa, non, que o importante tamén o rito que hai detrás, non? Se non se conserva eso, claro, o resto non ten significado. Entón, se vos tamén conservades máis, bueno, máis ritos, máis tradicións que estean documentados. Sí, claro, é que ao final, é que nós o que tiñamos claro é que non íamos a caer nunha sorte de proceso de aculturación por moi autóctono que fose. É dicir, Claro, hai lugares onde non hai unha máscara característica, pero un entruido sen máscara característica non é menos entruido nin ten menos claro. valor. Era o que nos decía. O que é importante é que se respete o rito, todo o que iso implicaba. En Sotomayor, pois había un rito riquísimo. É dicir, despois outra cousa que nós dende os, bueno, as persoas que saben para a recuperación do entruido, pois adaptemos ese rito e construamos figuras de entruido pois a partir dos ritos que existían. A vaca de Maceda, pois en moitos casos aquí,
que había fiadas de Entruido, unha zona no que este rito sigue moi vivo, aquí en Sotomayor se mantendo seráns, están vivos, é unha cultura que está vivo. Aquí era tamén algo moi característico, en moitos lugares do país o que acontecía é que entraban as vacas no serán do Entruido. Iso despois derivou en figuras de vacas que hoxe están documentadas, que existen en moitos lugares. Nós aquí tiñamos un rito, por exemplo, que era para que os nenos xogasen, era a solta dos quiricos, outra vez, os galos que están aí presentes. Entón, soltaban os quiricos para que os nenos xogasen con eles, e andaban, pois, creabas ese balbordo cos quiricos dentro, e nós, de algún xeito, imos coller ese rito e imos adaptar aos tempos modernos e imos crear, pois, traxes de quiricos para que reproducir, pois, ese rito tal cal nos recomendan e nos fai a proposta o propio Rafa. Pero entendemos que en moitas ocasións nos deixamos deslumbrar pola cuestión, digamos, máis estética ou máis concreta, non? Se quere, e perdemos o verdadeiramente importante, que todo o simbolismo, toda a riqueza ritual que hai detrás da festa máis importante do país. Todo isto tedes pensado en algún momento pois poder recollelo pois nun libro ou en algún estilo pois panfleto, non, que poida quedar recollido pois para poder coñecelo e que, bueno, para que quede aí para o futuro tamén. Sí, por suposto, además, Rafa xa nos fixo unha entrega do seu traballo, da primeira fase do seu traballo de investigación, un traballo que se ve moi exhaustivo, onde se recollen todos os testemunhos e non solamente toda a documentación que teñamos, queremos publicala para facela chegar sendo consciente de que ten que ser, pois, claro, algo por entregas, que vai haber un proceso de que nunha primeira fase pois temos documentados pois todos estes elementos do Entroido, pero que despois pois continuaremos achegando, afondando, estudiando, enriquecendo e actualizando, que é do que se trata, non? E a partir diso, pois claro, non ten ningún sentido facer un traballo que non teña vocación de permanecer. Bueno, esa maneira de que permaneza pois é publicando e facendo extensivo para que as xeracións que non viviron ou que xa desconectaran con toda esa tradición, pois o teñan ali ao alcance. Claro. E tamén, un pouco o que falamos, non? Aí o papel da xente é fundamental, non? Claro, ten que ser a xente, pois, quen o leva adiante, quen o desenvolva, porque son, digamos, quen sostén o Entroido, neste caso, ademais, acompañado deste traballo de recuperación de apoio voso do Concello, non? Un pouco, quería preguntar como está sendo a acollida, vin tamén que hai non tanto desenvolvestes como unha especie, non, de obradoiro para realizar máscaras de Entroido, entón un poquinho, pois eso, como está sendo a participación da xente, non? É que nós, algo, además, que Rafa nos insistiu, é que nós o tiñamos claro, o Entroido, para que sexa Entroido, ten que ser participativo, ten que haber participación da xente. É dicir, se nós facemos un desfile no que poñemos a desfilar a unhas persoas caracterizadas de Entruidos e a xente mira e eles están percorrendo, iso sería outra cousa, pero non sería o rito de correr o Entruido. Sería un desfile, sería un espectáculo, pero nós o que queremos é que se implique a xente do Concello, que saian, que se organicen asociacións, pandillas, que poidamos volver a ver nos barrios pois xente correndo Entruido, independentemente de que despois pois hagamos unha posta en común dos Entruidos de todos os bandos, de todos os barrios que saíron a correr no sábado de Entruido e que nos podamos xuntar, pois como se facía antes, un xantar colectivo, con música e que celebremos o Entruido todos. Pero, é dicir, se non hai participación é outra cousa. Nós iso tiñámoslo pois moi claro. Rafa puña un exemplo que eu creo que é ben definitorio. Se dentro de 1000 anos alguén está estudando que era pois unha misa e o que hai é pois 200 persoas vestidas de cura, probablemente o que estén reproducindo non teña nada que ver con a misa. Unha misa é un cura que ten unha función, pero persoas que asistían cada quen coa súa función. Entón o Entruido pois é a función dende a paisana que lle dá o viño aos Entruidos cando chegan, dende os nenos que lles temos medo,
ata os persoas que saen a correr o Entruido queren pois celebrar o rito pois no seu barrio como sempre se fixo. Claro que hai que facer actualizacións, claro que podemos adaptar aos nosos tempos, pero sen perder nunca o norte de que aquí o importante é o rito, e non a estética máis ou menos que lle queiramos dar, non? Sí, sí, sí. Mandan por aquí xusto un comentario por Instagram que din que, bueno, que parabéns por esa recuperación do Entroido, porque ademais estades contribuindo a que se cada un celebra o Entroido do seu lugar, serve tamén para que non se masifiquen outros como estamos a vivir hoxe. Sí, claro. Eh, sí, sí, din. Falábamos disto tamén, non? É que cando fomos polos coles, Rafa lle dicía aos nenos tería algún sentido que o día do teu aniversario ti non o celebrases foses á casa do outro neno a celebrar o seu? E os nenos dicían, no, como imos facer iso? Pois iso que estamos facendo co Entruido. Nos, eu adoro o Entruido de tantos sitios do país, pero creo que o Entruido, como rito participativo, é algo que debe formar parte pois, de cada colectividade da nosa esencia tamén como povo. Ademais, que contribúe, ten un aquel catárquico, pero ten tamén un aquel que une, que aglutina e que nos permite pois, a toda a veciñanza compartir algo ancestral. E iso tamén é moi importante, moi necesario e moi bonito. Totalmente de acordo. E tamén, precisamente, sobre iso, non? Que comentan que eso, o Entroido está de moda, estamos vivindo un boom, non? Entón, claro, o Entroido de Soutomaior, que está fora, pois, ese circuito quizáis máis coñecido, que son os que están sobre todo en Ourense, non? Pero, bueno, que cada vez hai máis noutros lados. Entón, eso, un pouco, pois, que lle dirías a unha persoa que nos está a ver e que di, bueno, pois eu quero pois ir a Soutomaior e descubrir o seu Entroido, coñecelo e poder ver un pouco máis de cerca ese proceso. Eu diría un poquinho o que nos dixo Rafa, que o triángulo máxico existe, pero en realidade está entre o Estreito de Gibraltar, incluso con Canarias, o norte de Europa e Sí, chegaría case ata Irán. É dicir, que trátase dunha festa ancestral na que temos, na que nos unen moitísimas cousas, nos une o rito, nos une a chegada a primavera, na que temos moitísimos elementos comuns, pero tamén temos moitos elementos diferenciais. Eu creo que o que nos debe obrigar a todas as persoas que creamos a historia, que nos gusta recuperar esta tradición, é ser fiéis á riqueza e ao enorme tesouro que está na diversidade e nos matices, e nas pequenas diferenzas que fan que sexa a festa tan rica que é, fai que sexamos, ademais, o país con maior riqueza de Entroido pois de toda Europa. Entón, eu creo que iso xa é motivo máis que abondo para coñecer para coñecelos todos, pero sobre todo, de coñecer está ben, achegarse está ben, de participar está ben, para vivilo, é dicir, para vivilo como povo, como colectividade, para ser parte del. Que iso que queremos, que se achegue con toda a vontade a ser un Entruido de Soutomaior, que aquí é o que queremos esta terra de acollida e de que todo o mundo poida sumarse a esta festa. Preguntan tamén se atopastes aí conservado pois, elementos vellos que puidesen documentar o Entroido de antes. Por exemplo, fotos antigas e xente vestida ou algún tipo de elementos estes. Pois sí, recuperamos dende unha sorte de máscaras que se facían con ganchillo, que facían antes os paisanos para ocultar as caras, pero despois isto foi, digamos, cando se empezou a falar de que estábamos coa recuperación do Entroido, pois apareceu moitísima documentación gráfica a respecto da corrida do galo, das últimas corridas do galo que se facían en diferentes barrios do Concello, de como se paseaba o galo nunha andia, unha gaiola pequeniña, e nós recuperamos e reproducimos esa andia coa gaiola, co galo, pois inspirado nesa documentación gráfica que son tesouros antropolóxicos.
que nos permitiron, ademais, saber que o que estamos facendo vai na liña correcta e que estamos facendo un exercicio de recuperación pois serio. Pero, bueno, tamén apareceu coplas, documentación musical, bueno, agardemos que moito máis no que temos que seguir escudriñando para que vayan aparecendo. Pero hai moito, porque era un entruido moi rico, moi participativo e moi vivo, e a proba está e que foi empezar a procurar e xurdir pois, un movimento de iniciativas e de testemunhos que acreditan que aquí a tradición pois é algo potentísimo e que, bueno, pues, en algún momento, en torno aos anos 60, 70, pois se foi esvaecendo. Bueno, e tamén para concluir, non? Un poquinho, pois, preguntarche eso, pois, a xente que lle interese, non? Onde pode atopar máis información, onde pode ver, pois, eso, que a programación, non? Que vades a desenvolver estes días, porque entendo que parte destes ritos xa os vades a desenvolver neste propio entroido, non? Sí, empezamos xa este sábado correndo o entruido e o domingo coa corrida do Galo, que sae da Beguiñalón en Comboa, que é un dos barrios onde máis tradición existía desta figura, que percorreremos os barrios do Concello, remataremos cun xantar na Casa do Pobo da Pedreira, con música, bueno, grupos tradicionais, charangas, etcétera. Despois, o propio domingo, pois estaremos coa solta dos quiricos xa na parte máis urbana do Concello, en Talo do Río, pois cunha actualización do rito tamén para que os cativos e cativas pois poidan disfrutar disso. De calquera maneira, o programa ben definido, con todas as horas está nas redes sociais do noso Concello, no Concello de Soutomaior, na prensa e na propia web do Concello. É algo que ten unha campaña inmediata que queremos, bueno, pues que se coñeza para que se achegue pues calquera persoa que queira participar deste entroido. Entonces, bueno, pues está a disposición de calquera que poida que queira verlo, vaya. E preguntan aquí dúas cousas. A primeira é como foi a recepción nos colexios, e a segunda é se en algún momento faredes un arquivo fotográfico, entendo que se refire de fotos antigas. A parte dos colexios foi maravillosa. Primeiro porque Rafa pois transmite esa paixón, non? Cando fala do entroido. Pero ver os nenos, por exemplo, pensando que unha figura do entroido de Irán pois guardaba tantísimas relacións con figuras nosas, pois os sorprendía, non? Entón, a primeira era de que estamos a falar. Pero despois, cando se iban explicando os porqués das cousas, en que consistía o entruido, a importancia da comida que tiñen en Soutomaior, o domingo gordo, que o domingo no que, bueno, que se fan os xantares colectivos, no que se comen cos amigos. É dicir, todas estas cuestións, pois, os nenos decían, como é posible que toda esta riqueza que temos aquí, que non estamos vivindo, e que estemos vivindo, pois, outras cousas que poden ter o seu interese, nos non o cuestionamos, pero que en todo caso non deben sustituir a todo isto, non? Entón, eles miraban así, pero temos que decir que, además dos nenos, cando fixemos xornadas de presentacións para o público xeral, pois foi unha sorpresa, pois a cantidad de xente que veu, que está interesada e que estos, bueno, que nos chaman, bueno, pois día sí, día tamén, porque queren participar. Entón, é algo que está aí. A respecto do arquivo, para nós o que queremos é documentar e clasificar toda a documentación que atopemos, ben sexa o arquivo fotográfico, pero tamén o arquivo musical, o arquivo de testemunhos que nos falen diso, toda a documentación temos que darle unha estrutura para que de alguma maneira pues, teñamos pues, esa gran enciclopedia de un entroido de Soutomaior na que podamos acceder a canta máis información mellor. E xa para rematar coa última pregunta que deixan por aquí, outra persoa di se
ademais estes ritos que vades a desenvolver neste ano, se tedes documentado outros que igual agora ainda non, pero que poidan recuperarse a longo prazo, e se tamén pois aspirades participar de bueno, pois o que é fora do Soutomaior de circuitos e charlas, xornadas, conferencias, etcétera, que axuden a poder divulgar este entruído. A ver, empezo polo final. Claro, é dicir, nós como persoas que lle queremos este país, a súa cultura, pois todo o que poidamos aportar, achegar, facémolo, ademais, encantados. Eu quero tamén transmitir os parabéns, non, do Goberno de Soutomaior a iniciativas como esta, que nos permiten pois, poñer pois, en coñecemento, en valor, pois algo que é algo dunha riqueza inmensa e que non sempre agardo, sei que lo que comparto vos que te decías, de que algo que se está revitalizando, que está vendo un boom por aí, pero iso é, pois, a casa de esforzo, pois, como este programa, non? Entonces, por suposto que nos, se humildemente podemos contribuir pois a este cometido, pois encantadísimos, non? E despois a primeira parte da pregunta era se hai algún outro rito que ainda non se vai a desenvolver este ano, pero que teñades pensado recuperar. Sí, ademais eu teño moitísima ilusión, que é o de crear a charanga de Entruido, porque ademais temos incluso como ian caracterizados, como se vestían, que non disfrazaban, é moi importante este matiz, a xente vístese de entruidos, non se disfrazan unha caracterización moderna, os entruidos vístense, entón tiñamos pois iso documentado, pois tanto as pezas que interpretaban, algunhas das coplas que cantaban e como ian caracterizados na charanga de Entruido. Eu agardo que para o ano próximo poidamos seguir traballando nesta liña, no Entruido de Soutomaior do ano, pois tamén teñamos documentada e revivida, recuperada a charanga de Entruido. Pois, pola miña parte, nada máis, non vexo que por aquí non hai máis preguntas, bueno, parabenizan polo proceso de recuperación, entón, nada, animar a xente, pois a xente que vexo que estades entrando tarde, dicir que mañá xa estará subida esta conversa en Spotify, iVoox e YouTube, e que tedes máis información nas redes sociais tamén do Concello, e nada máis, bueno, agradecer en primeiro lugar pois que puideras pasarte por estas xornadas, porque eu entendo que ao final as dinámicas do día a día do traballo son moi tolas e sei que é un esforzo pois vir por aquí, parabenizar tamén por este proceso de recuperación e tamén parabenizar, claro, por contar con Rafa, non? Porque aí ves, eu, aparte, ves no que hai tantísimos procesos de recuperación de Entroido, pero moitas veces pois, non se sigue ese proceso de investigación, de contar pois ca xente que dende a antropoloxía coñece isto e coa propia xente que o viviu, non? Entón, bueno, parabenizar por ese proceso tan exitoso e por aquí vive Entruido e nada, eso, novamente agradecido por contar, por poder estar aquí como hoxe neste directo de Twitch. Pois eu devolvervos os agradecementos e sobre todo os parabéns, porque creo que tamén tan importante como investigar, recuperar, poñer en valor todas estas cousas e que haxa canles áxiles, modernas e directas de comunicación que permitan que todo isto se achegue tamén pois, a un público que nos, pois, non sempre somos capaces de chegar e na que, ademais, sei que o vosso traballo pois, é unha referencia. Por lo tanto, tamén grazas e moitísimos parabéns a vos. Nada, novamente eso, graciñas, deixote xa marchar, porque xa vamos para as 9:30, eu vou a despedir isto e nada, seguimos en contacto e moitísimas grazas e como din por aquí que viva Entruido. Pois viva Entruido e o Entruido de Soutomaior neste caso. Apertas a todos. Pois sí, apertas, chao, chao.